E nós por eso atendemos todo eso, e por eso somos, e creo que é especialmente oportuno decirlo en unha inauguración como esta, a única comunidade autónoma de toda España que a día de hoxe ten a educación gratuita absolutamente, a educación infantil, perdón, absolutamente gratuita. Gratuita sempre hai que decir que alguén o paga. Bueno, pois o pagamos as administracións, porque das cousas que merecen a pena. Son casi 70 millóns de euros o que inviste a Xunta de Galicia. Por certo, o Goberno Central comprometeuse o presidente do Goberno no seu discurso de investidura hai 3 anos que iba a botar unha man. Eu ainda estou esperando e ainda non perdo as esperanzas de que este esforzo non sexa solo entre os concellos, a Xunta, a Diputación, que tamén aquí tuvo unha parte importantísima para que este edificio fora unha realidade, senón que sexa un esforzo conxunto. Por verdade que paga a pena. Hoxe publicamos, e hoxe me parece que salía no Doga, as prazas que crearon as prazas de escolas infantís municipais que se crearon nos últimos anos. Son casi 1000 aquí en Galicia. É un esforzo importantísimo dos concellos, os que nós, por suposto, e as diputacións, dende logo a Diputación de Pontevedra, estamos colaborando. E, por tanto, non é só poñer plazas a disposición. Insisto en que se lle decimos a xente que hai que ter fillos, pois hai que darlle as solucións para que os seus fillos estén da mellor maneira posible. E imos seguir por aí, xa digo, casi 70 millóns de euros solo no funcionamento gratuito das escolas infantís. En Galicia, a educación é totalmente gratuita dende que entra un rapaz ou rapaz aquí, con moi pouco tempo, como eses que vimos que estaban nas cunas ahora dormindo, ata que o que quera estudiar un grado universitario ese esforce e vaya aprobando, tamén ten a matrícula absolutamente gratuita. Creo que son das cousas que valen a pena. E son das cousas que fan modernizar un pobo. E este pobo, que foi referencia, eu traballei, como algúns dos que estades aquí, sabedes, aquí moi perto, durante uns anos, era o que veías que iba tirando de moitísimas cousas e o que servía de exemplo para modernizar todo o demais.